Ola a todos, chamame Cristina e son de terceiro de ESO. E hoxe veñemos falar do libro titulado O corazón de Xúpiter, escrito por Leicia Costas. Isla é unha rapaza que se tivo que mudar de colexio e de casa. O día da mudanza, cando estaban baixando as cousas do coche para instalarse na nova casa, un rapaz chamado Carballo bateulle co balón. Xusto tiña unha caixa na man, polo que caeu e abriuse. Esa caixa contiña cousas que niñan debía ver, polo que se apresurou a gardalas. Isla é unha apaixonada das estrelas, incluso ten un telescopio para poder observar o ceo todas as noites. Na primeira noite non era capaz de dormir e tampouco podía ver as estrelas, xa que o ceo estaba nubrado, polo que decidiu mirar o ordenador. Viu unha mensaxe dun tal Xúpiter e comezaron a falar, descubrindo que compartían a mesma paixón polas estrelas. A partir de aí, todas as noites sobre as 11 falaba con Xúpiter. Contáballe todas as cousas que lle ocurrían durante o día, tanto as boas como as malas. No novo instituto fixo unha amiga, Mar, a cal lle contaba todas as cousas que estaban a acontecer con Xúpiter. Por outra banda, están Carballo e os seus amigos, que se dedican a facerlle a vida imposible. O meu personaxe favorito é Isla, xa que me parece unha rapaza moi intelixente e inocente, xa que pensa que todo o mundo é bo. A min este libro gustoume moito, aprendín moitas cousas sobre as estrelas e as constelacións. O libro pareceume fácil de entender, xa que ten un vocabulario bastante sinxelo. Leicia Costas é unha escritora galega. Recibiu moitos premios, entre eles o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil de España, en 2015, por Escarlatina cociñeira defunta. Escribiu moitos libros, entre eles Unha estrela no vento, no ano 2000, Xardín de inverno, no ano 2012, A balada dos unicornios, no ano 2018. Adeus!